Bueno, pues creo que foi un debate moi intenso. Creo que se puido constatar que o Partido Popular ten un candidato que, como non ten un balance de xestión que presentar, como non ten un proxecto para este país, intentou que se falase de todo menos do balance da súa xestión e menos das propostas que ten o Partido Popular para este país, pero creo que a sociedade galega puido constatar que existe alternativa, que existe un proxecto alternativo que se chama Bloque Nacionalista Galego, que vai ser decisivo para que exista un cambio político en Galiza a partir do 21 de outubro. E teño que decir que, seguindo o que o seu comportamento tradicional, o candidato do Partido Popular onte volveu a mentir ou intentar negar que exista un informe do Consello de Contas que demostra que o señor Feijóo está recurrindo a artificios contables para amañar as contas públicas. Ese informe existe, ese informe foi visado polo señor José Antonio Orza, que foi conselleiro da Xunta de Galicia. Outra cousa é que este sometido aínda a período de alegacións, pero o informe existe. Como mentiu a hora de decir que a noticia de que un enfermo, o que se lle diagnosticou cancro no mes de maio, aínda non foi operado, que era unha noticia falsa porque fora desmentida polos médicos, e o periódico que publicou esa noticia se negou a publicar ese desmentido. Ese periódico sí que publicou o comunicado dos médicos, e o comunicado dos médicos non desminte a realidade. E é que esa persoa a que se lle diagnosticou cancro no mes de maio aínda non foi operada. Polo tanto, seguindo que foi a súa tónica habitual durante estes 4 anos, o señor Feijóo onte no debate volveu a mentir aos galegos e as galegas. Pois, vamos a ver, a mí non me gusta xulgarme a mí mesmo, pero hoxe apenas puiden dormir das mensaxes, chamadas de felicitacións de persoas de todos os universos sociais e de todos os universos políticos. Polo tanto, síntome enormemente satisfeito do resultado dese debate para o Bloque Nacionalista Galego. Acudirá a concentración voste do 16? Intentarei. Eu en campaña tedes que comprender que non son dono da miña xenda, e agora non lembro se na miña xenda está previsto eso. Desde logo, a miña vontade é estar presente nesa concentración. Creen que pode aportar un día despois de que o que vai pasar con Castelo Bragado? Pois creo que non respondeu, porque en principio non pensa expulsalo. Outra cousa é que a exixencia do BNG, a presión política e a presión social, o mellor o faga reconsiderar. Pero creo que fala por sí propio o feito de que non respondese a ese empresamento que lle fixo o Bloque Nacionalista Galego. É dicir, que a súa vontade non é expulsar a ese señor do Partido Popular. Outra cousa é que a presión política e social pois poda obligalo ao final a tomar esa decisión.